Sí. Bueno, boa tarde a todos. Retomamos entón Vamos agora para o xantar. Continuamos cunha mesa redonda sobre modelos da presenza dos gremios e institucións nas feiras internacionais do libro. Vou presentar brevemente as tres persoas que me acompañan aquí na mesa. En primeiro lugar vai falar Ilia Pérdigo Kerrigan, nado en 1980, actualmente forma parte, xunto con outros tres socios, da editorial Al Revés, editorial barcelonesa que leva 10 anos en funcionamento. Publican aproximadamente 25 títulos ao ano en catalán e castelán, maioritariamente novela negra, pero tamén narrativa, máis xeralista, ensaio e biografía. Previamente viviu en México, dende o ano 2004-2009, onde exerceu como director comercial de Ediciones Urano. De 2000 ao 2004 traballou nunha axencia literaria. Actualmente, ademais do seu labor editorial, é tamén vicepresidente de Editors.cat, Asociación de Editors en Lingua Catalá, e membro de GIR en Catalá, Asociación de Editoriais Independentes. En segundo lugar, temos a Koen, is it right? Yeah, Koen Van Boxtal, como representante de Flanders Literature, que é unha axencia autónoma, traducindo aquí, do goberno de Flandes, que se encarga da literatura, tanto no mercado interno como internacionalmente. Ten un orzamento anual de 7 millóns de euros e 18 membros no seu equipo. Non vou entrar a descripción porque supoño que será o que nos conte durante a presentación. Previamente traballou en Oxfam, sobre todo provén da industria musical, que ten tantas similitudes en moitos casos co libro, pero tamén tantas diferencias. Tamén, en último lugar, tenemos a Dolores Tobío Barreira, licenciada en Dereito pola USC, abogada en exercicio tamén en 1993, pertencente ao Colexio de Abogados de Pontevedra, funcionaria do Corpo Superior da Administración Autonómica de Galicia desde o ano 1993 ata a actualidade. Desde o ano 2008, xefa de Servizo do Libro e Publicacións da Secretaría Xeral de Cultura da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, que xa hoxe cambiou, secretaria do Consello Asesor do Libro e da Comisión Permanente do Consello Asesor do Libro e da Xunta de Galicia, secretaria do Consello Coordinador de Publicacións e da Comisión Permanente de Publicacións da Xunta de Galicia, integrada no Grupo de Traballo de Fomento e Dinamización de Lectura de Galicia, membro de numerosas delegacións institucionais da Xunta de Galicia nas feiras internacionais do que imos falar hoxe aquí, por resumir un pouco. Entón, sen máis, cedolle a palabra a Ilia cando... Imos empezar con Dolores. Dolores Tobío ten a palabra. Está. Non se entiende los... Está, vale. Hola, boas tardes a todas e a todos. A min empezo porque a parte me toca a parte institucional e a parte máis, digamos, máis fea para expoñer desta presencia dos gremios e institucións nas feiras internacionais do libro. Entón, vamos a ver... Como antecedentes, a Xunta de Galicia xa desde o ano 1989 comeza unha acción de apoio para espallar a produción editorial galega no estranxeiro a través das feiras internacionais do libro. Ao longo do tempo se consolidou a participación nas realizadas en Buenos Aires, Guadalajara en México, Frankfurt, Bolonia e Liber, en Madrid e Barcelona alternativamente. As 5 feiras sinaladas acudindo desde hai 25 anos as delegacións galegas co soporte económico e organizativo da Xunta de Galicia. Durante todo este tempo, as firmas editoriais galegas contaron con soporte importante nas feiras citadas, todas elas entre as máis importantes do mundo. Serven tamén de apoio para a apertura a sistemas culturais distantes para as autoras e os autores de Galicia e, en xeral, para lle dar presencia á nosa comunidade no panorama internacional. Por razóns de axuste á realidade orzamentaria e de rendibilidade práctica, como foi o caso de Liber, se reduciu a participación e en Liber se deixou de acudir. Se retomou a presencia o ano pasado, no 2017, mentras que en Frankfurt non se enviou en 2012 e en Guadalajara, en México, non se foi no ano 2015. De todos os xeitos, por criterios económicos, nas feiras de Bolonia e Guadalajara se reduciu a mitade o espacio contratado, coa correspondente lóxica minoración de custos. E o mesmo sucedeu en Frankfurt. No que atinxe a presencia das editoriais, contaron durante bastante tempo con unha representación cuantitativamente importante,
aínda que nos últimos exercicios, como consecuencia do proceso de transformación que afecta o conxunto da economía, a súa presencia viuse moi reducida. Deixando aparte o caso excepcional da Feria do Libro de La Habana de 2008, onde Galicia foi a cultura invitada, e de Buenos Aires no 2016, que neste caso foi a cidade de Santiago de Compostela a cultura invitada, a redución do investimento foi moi notable. En termos porcentuais, a reducción supuso casi un 50%. No que se refire á operatividade, a presenza nas feiras internacionais enfocouse como unha fórmula para que a cultura galega ocupase espazos nos mercados internacionais e gañase público en áreas xeográficas de especial interese. Tamén serviu para manter vencellos coas comunidades galegas no exterior, especialmente en Buenos Aires, e para darlle unha dimensión amplia á nosa cultura, necesitada de participar e de desenvolver seguridade nos seus recursos propios máis alá dos nosos límites xeográficos. A acción cumpriu durante tempo ben os seus obxectivos. Houbo editoriais, que xa se comentou aquí, que desenvolveron políticas de expansión efectivas, como foi o caso de Calandraca, ou outras ampliaron a súa produción a outras linguas, e incluso algunhas levaron a cabo alianzas con outras editoriais para desenvolver proxectos comuns, como foi no seu caso, no seu día Galaxia, con Corregidor de Buenos Aires. Ou tamén se estableceron relacións comerciais relativas a dereitos de propiedade intelectual que contribuíron a nutrir o sistema cultural galego e a de dar presencia no exterior. Compre matizar que, como se dixo aquí xa esta mañá, que tanto Calandraca como Hércules ou Nova Galicia acoden regularmente con stand propio a estas feiras. A proxección observada, no entanto, carece dun análise que establezca a relación entre o investimento e os resultados, e tamén dunha visión real da capacidade das editoriais galegas participantes para desenvolver accións dirixidas a áreas xeográficas afastadas. Tal vez, non todas contan con infraestructura necesaria para aproveitar as oportunidades facilitadas por esta clase de eventos, e pode darse o caso de que a súa oferta, en algúns casos, estea centrada fundamentalmente no mercado interior da comunidade, polo que o interese no exterior queda moi relativizado. En calquera caso, mantense o interese desde o punto de vista da política cultural, dado que lle dan unha perspectiva moito máis amplia a un aspecto da actividade intelectual que ata a chegada dunha estrutura propia de goberno estaba considerada tradicionalmente como axeitada case exclusivamente para o eido interior. No que se refire á situación actual, está totalmente marcada pola realidade orzamentaria. Isto conduciu a unha participación económicamente máis axustada nas feiras internacionais. De acordo coa representación do sector editorial, seleccionáronse as feiras de meirande interese e tamén se tivo en conta a dimensión cultural de Galicia, no caso de Buenos Aires, onde existe unha comunidade galega moi amplia e activa en prol da identidade do país. Desbotáronse por falta de rendibilidade nos aspectos apuntados as feiras de La Habana en Cuba, tamén neste caso por razóns de conveniencia diplomática e líder. Na de Guadalajara, do mesmo xeito que en Frankfurt e Bolonia, se reservou unha superficie, como xa se indicou, nun 50% máis reducida respecto da que se viña ocupando. Polo que respecta á participación editorial, estáse detectando unha mingua na súa presenza, aparentemente derivada da conxuntura xeral e pola que atravesa a edición en particular. En canto ás posibilidades de actuación con vistas ao futuro, dada a evolución seguida, parece un momento oportuno para valorar o rendemento de cada feira e para deseñar unhas liñas mestras que se axusten á realidade actual, no que atinxe aos recursos económicos disponibles e ao interese efectivo por parte das editoriais. Para isto podería terse en conta a mingua observada nos últimos anos e unha previsión de participación facilitada desde a Asociación Galega de Editoras. Tamén poderían definirse os obxectivos desde o punto de vista da Xunta de Galicia e desde o das editoriais, que se encargarían de recoller tamén o das persoas dedicadas á creación literaria ou ao diseño gráfico. Se atendería aquí a mellora da imaxe da comunidade, o volume de negocio previsto e os aspectos con rendemento directo ou indirecto para as partes. Neste sentido, xa remato, se poderían analizar fórmulas máis flexibles e soportables para acadar as metas propostas. Isto significa introducir criterios elásticos para os proxectos de actuación que se vayan a cometer e tamén no que atinxe ao dimensionamento das delegacións e ao diseño da xenda anual das feiras internacionais do libro. Pola miña parte, nada máis do todo. Cambiamos
¿Suspiráis, Marquesa? Bien, buenas tardes. Gracias por estar aquí. Gracias por haberme invitado, por haber, en este caso, invitado a Editors.cat, a l'Associació d'Editors en Llengua Catalana. Gracias a la Consellería por contar con nosotros. Un placer poder compartir nuestro modelo de internacionalización. Un placer escuchar a Dolores y el caso de Flandes lo conozco un poco más y será un placer escuchar a Cohen. Bien, como os digo, yo soy Ilia Pérdigo, vengo en nombre de Editors.cat y vengo a contaros un poquito a los actores que participan en la internacionalización, en el ámbito cultural, en la industria cultural en Cataluña y para que los conozcáis con un poquito más profundidad quién hace qué y cómo se gestionan las diferentes ferias internacionales, tanto en lo que es la gestión de los stands, en lo que es la asistencia de editoriales y en lo que es la propia comercialización o venta de derechos. Como os decía, hay diferentes actores que participan en todo el proceso de internacionalización. Cabe decir que hasta hace poco tiempo cada uno remaba un poco hacia su lado, remaba un poquito hacia sus propios intereses y, por suerte, estamos viviendo una época en la que tanto desde los ámbitos públicos y privados estamos remando hacia el mismo sentido, con los mismos objetivos y con la misma fe en los diferentes proyectos. Los actores principales son el ICEC, que es el Institut Català de las Empresas Culturals, que vendría a ser la herramienta pública, digamos. Antes hablábamos en la comida de la Dirección General de un Libro, pues en este caso el ICEC, como Institut Català de las Empresas Culturals, tiene una dirección del libro y es, digamos, en este caso el que aporta la mayor cantidad, en este caso económica, para la gestión de las diferentes stands en las ferias que a continuación podremos ver. El Institut Ramon Llull es el segundo actor, también desde un ámbito público, y es digamos el que articularía en muchos aspectos todo lo que es la venta de derechos, la representación de muchísimos autores y de muchísimas editoriales a la hora de vender, de exportar, de internacionalizar derechos en lengua catalana para vender al extranjero. El Institut Ramon Llull no solo va a las ferias que os voy a presentar a continuación. Las ferias que os voy a presentar a continuación son ferias en las que participamos estos cuatro actores, o digamos los tres primeros y el Ayuntamiento de Barcelona en algunos casos, pero el Institut Ramon Llull va hasta las ferias de China, está estudiando en los Emiratos Árabes, ahora mismo están en Montreal, es decir, es un instituto que está única y plenamente destinada a la exportación de la cultura catalana en los diferentes ámbitos, o sea, a nivel digamos, del libro, como el de música, etcétera. Todos los ámbitos culturales se encargan de representar, de intentar exportar esta cultura catalana. Luego, el tercer actor, evidentemente, sin el cual tampoco podría llevarse a cabo, es Editors.cat, que somos nosotros, en este caso yo como representación de la Asociación de Editores en Lengua Catalana, y el Gremi d'Editors. Digamos que estos dos son las dos asociaciones, gremios que forman parte en Cataluña, tanto para los que publicamos en catalán y en castellano, para los que publican exclusivamente en castellano, y hay una gran comunicación entre el Gremi d'Editors y la Asociación de Editors. Hay unos mismos privilegios y derechos dentro del gremio y la asociación, y como Editors.cat digamos que tenemos aproximadamente unos 100 asociados, con lo cual quizá, por comentar alguna diferencia, quizás la capacidad de movimiento y de gestión a veces a nivel interno o en relación con en el ámbito más público. Y luego el cuarto actor sería el Ayuntamiento de Barcelona, que es el Ayuntamiento de Barcelona que en muchos casos, ya sea en Frankfurt o en alguna otra feria, participa también de forma directa en la creación del stand. Pasamos directamente a lo que son las ferias donde participa la Asociación de Editors. Participamos en la feria de Bolonia. Cabe decir que la verdad es que la mayoría de ferias internacionales, tanto Bolonia, Frankfurt, Guadalajara, ha habido un crecimiento de las editoriales presentes en las ferias. Luego veréis un poquito las
las fórmulas que hemos encontrado para que haya mayor existencia, ya sea porque hay la capacidad de contratar espacios directamente en cada uno de los stands, porque hay espacios, digamos, compartidos con coste cero para el editor, incluso para el envío de libros, e incluso se ha organizado en los últimos años una fórmula que compartí antes con los colegas en la comida, que es este viaje de ida y vuelta un mismo día a las ferias de Frankfurt, de Londres y de Bolonia, que creo que es una fórmula muy válida para editores, digamos, editores independientes, editorial de tamaño medio, que creo que favorece mucho y que todos sabemos los costes que tiene los costes elevados de este sector, y creo que es una fórmula que beneficia mucho a todas las editoriales. En la Feria de Bolonia, aparte de haber sido el país invitado hace 2 años, es una feria que ha ido creciendo. Hemos recibido algunos de los ilustradores que han asistido allá, han recibido algunos premios dentro de la propia feria, con lo cual es una feria que nos hemos ido asentando, que ha ido creciendo a nivel participantes. Una de las cosas que también hablábamos de los peligros que suele ser cuando eres país invitado es qué pasa el año siguiente. Pues bien, el año siguiente hubo una gran asistencia de editoriales, concretamente 31 editoriales. En el LIBER también compartimos un poquito lo que hablaba Dolores y un poco la preocupación que teníamos con lo que era el LIBER y que evidentemente confiamos, creemos y volvemos a apoyar para que siga creciendo y para que se convierta en una feria internacional, una feria que aproveche la feria de Frankfurt, digamos, para atraer a muchísimos distribuidores, editores y seguir participando. En la feria de Frankfurt, como bien os comentaba, es una feria que está, digamos, compartida por la propia asociación, por la Editors.cat, por el ICEC, que es la área más de la Generalitat, de la Consellería, para entendernos, el Ayuntamiento y el Instituto Ramon Llull. Antes os decía que cada uno un poco iba por su banda. En este caso, todos trabajaban en la misma línea, todos con un mismo stand y con una presencia, en este caso creo que son 85 metros cuadrados de stand y, en fin, creo que también ha ido creciendo. En este caso eran 14 empresas participantes. Hubieron 21 editoriales que viajaron en el día que os comentaba, en esta jornada en la que se coge el avión a las 6 de la mañana, se llega al aeropuerto, te recoge un autobús, te lleva a la feria y cuando acaba la jornada te regresa al aeropuerto y vuelves para casa. Pues hubo una gran afluencia. Feria Internacional de Guadalajara. Yo reconozco que insistí mucho en esta feria. Antes, nos han podido leer que yo viví en México 5 años, creo mucho en el mercado latinoamericano, conozco muy bien el mercado latinoamericano, el mexicano concretamente, creo que es un mercado con un potencial altísimo en todos los sentidos, a nivel creativo, a nivel de distribución, a nivel de venta, a nivel de derechos, a nivel de escritores, en fin, me parece que es un mercado muy atractivo y el Ramon Llull había asistido, pero se dejó de ir y desde hace 3 años el ICEC, esta parte, digamos, pública del área de la Generalitat, de la Consellería, tiene un stand, hemos ido creciendo. Como anécdota, hemos sido premiados 2 años seguidos como uno de los stands más bonitos de la feria, pero evidentemente es anecdótico. Y bien, la verdad es que el primer año, si no me equivoco, fueron 16, el segundo 20 editoriales y este último año han ido 23 editoriales, con lo cual otro éxito. El Ramon Llull se ha apuntado desde este año. Entonces, creo que Flandes nos lleva muchísimos años, pero este es el modelo. El modelo es intentar exportar y vender derechos y exportar la literatura catalana. Es evidente que en este stand convive las editoriales que publicamos en catalán y en castellano, por supuesto. Algunos datos que creo que hacen entender un poquito más la gestión de cada una de las ferias. En Bolonia los gestionamos nosotros, la Asociación Editors, a la de Frankfurt también, y Guadalajara directamente el ICEC. Es el que pone el stand, es el que cubre todos los costos del stand y es el que gestiona el stand desde allá. Envío de libros, tramesa de libros, envío de libros. En Bolonia, en Frankfurt, tú como editor dejas los libros a cargo de Editors.cat, de la asociación, ellos te los envían y te los colocan. En Guadalajara, cada uno de nosotros nos tenemos que meter en la maleta o mandarlo previamente, todos los libros que uno quiere llevar y evidentemente no comercializar porque no da para tanto, pero sí para a la hora de venta de derechos del salón de derechos. Aquí cada uno a nivel comercial se ha buscado previamente un distribuidor o el viaje sirve para conseguir un distribuidor en el caso que tenga interés en ser distribuido en México y en Latinoamérica. Las modalidades de participación. En Bolonia un módulo te puede costar 950 euros, un módulo compartido te cuesta 500 euros y lo que os comentaba, la zona colectiva, sin coste.
es un espacio determinado del propio stand en el que tienes derecho a unas estanterías y, bueno, tú dejas los libros en la asociación en Barcelona, son enviados a la feria y colocados. En Frankfurt, similar, evidentemente, pero con unos costes más elevados, 1.300 euros si quieres un módulo compartido, 750 euros, y la zona colectivo, 50 euros. Y si no me equivoco, esto debería ser corregido porque este año será gratis. Esta zona colectiva. Y Guadalajara, lo que os decía, te tienes que traer tus propios libros, pero tienes tu espacio gratuito dentro de lo que es la parada. Las participaciones de los stands, un poco el crecimiento en Bolonia. En 2017 hubo 42, como os decía, por al ser invitado, pero 32 para ser más exactos en 2018, que creo que es muy representativo de lo que se consiguió y esa estabilidad, esas editoriales que siguen viajando. En Frankfurt también hubo un crecimiento y en Guadalajara, como os decía, también. El resto participantes en el stand de la feria del gremio de editores y como stand propio, pues en Bolonia había 10 editoriales, Frankfurt 41 y en Guadalajara 27. Esto es algo que en lo del London Book Fair es un hecho. Se está negociando cuál es el formato exactamente, pero haremos un Market Focus que le llaman en la Feria de Londres en 2020 y Cataluña será el Market Focus, que no es bien país invitado, porque para ser país invitado tienen que haber pasado una serie de años de asistente, si yo tengo bien entendido, pero en este caso se hace como un especial Cataluña, entonces se está preparando un poco un programa concreto entre el Ramon Llull y el London Book Fair. Y la Feria Internacional de Buenos Aires, como comentábamos antes, Barcelona, si no he entendido mal, Santiago, como usted la fue ciudad invitada hace un par de años. 16. Y en el 19 lo será Barcelona. Es una oportunidad, yo creo que muy grande. Argentina está como está, pero es una feria, si no me equivoco, de 3 semanas, donde pasan más de 1 millón de personas por esa feria. En fin, los datos son maravillosos como feria del libro y muy alentadores para Barcelona, para los autores, para los editores. Y, en fin, y creo que con mucho potencial de crecimiento. Ayudas. Todo esto sería inviable, como os decía, sin contar con el ICEC, con el Institut Català de las Empresas Culturals. En este caso, los editores tenemos una ayuda. En el caso concreto, por ejemplo, de Guadalajara, tú puedes, te está subvencionable el viaje, es decir, el vuelo y el hotel. No, ni comidas, ni transporte, pero el vuelo, digamos, y el hotel, sí. Y puedes llegar a recibir hasta un 50% de lo que te haya costado. No, nunca es un 50%, pero estaremos todos de acuerdo que recibir un 40% de lo que te has gastado entre el viaje de avión, que es caro, y el hotel, pues es una gran ayuda. Y el Instituto Ramon Llull, que es la otra área pública, evidentemente hay ayudas a países extranjeros que quieran traducir obras escritas originalmente en catalán, a la promoción también. Si uno como editorial quiere hacer una promoción de algún autor que va a ser publicado en otro país, pues puede optar a algunas ayudas. También en el área de la literatura infantil y juvenil y residencias, autores que pueden acceder a una beca para estar residentes en lugares determinados y poder trabajar en su obra. Por último, la misión de editores. Os cuento rápidamente, nosotros tenemos una feria que se llama la Setmana del Llibre en Català. Es una feria que ha ido creciendo muchísimo en los últimos años en Barcelona, en la Catedral, y ahora este año hemos roto el récord de editores, 205 editores. Es una editorial que funciona muy, muy bien. Y en paralelo a esto, en los últimos años el Ramon Llull siempre hacía 2 viajes de editores internacionales, los traía el Ramon Llull y se reunían con editores catalanes, intentando que los editores catalanes vendieran los derechos a estas editoriales. Al final se decidió, y creo que es una gran idea, y los 2 años que llevamos así lo han demostrado, juntar la Setmana del Llibre en Català, que es la feria más importante, el evento cultural más importante en Cataluña, con esta misión de editores. Entonces, durante los 10 días que dura la feria, la Setmana del Llibre en Català, se traen hasta 18 editoriales extranjeras, en este caso había de Egipto, de Turquía, de Estados Unidos, de Canadá, de Francia, y se montó un salón de derechos en esta feria, lo cual le da mucho músculo a la feria, le da a los editores internacionales, les permite ver lo que es una feria que funciona muy bien, que hay muchísima gente, muchísima participación y se aunan los 2 eventos que creo que al final lo único que hace es sumar en positivo. Y por mi parte ya está. Muchas gracias.
Bueno, Cohen, lóxicamente non fala galego nin castelán, entón van facer a presentación en inglés. Eu vou traducir, non son traductora ni moito menos, entón, bueno, se alguna cousa sede comprensivos comigo, se alguén ten que botarme unha man, pois tamén. Bueno, xa presentei un pouco quen é, bueno, I'm sorry. No, it's okay. So you can start. Buenas tardes, and that's the only thing I can say in Spanish, but it's like this? Yeah, okay. The name of our organization is Flanders Literature, and maybe I should first explain what Flanders is. We have Belgium. In Belgium, we have the northern parts, which is close to the Netherlands. That's Flanders, and there's 7 million people living there. And then you have Brussels and Wallonia, and that's about 5 million people speaking French. Bueno, pois, el representa Flanders Literature, di que primeiro que ten que explicar é o mellor que Flandes é a rexión do norte de Bélxica, hai aproximadamente 7 millóns de habitantes, e despois está a parte que máis grande en territorio que a parte francesa. And we work very closely together with the Netherlands, but there is a real good reason for that, and that is that we speak the same language. We speak Dutch, and the Dutch we speak in Flanders, compared with the Dutch in the Netherlands, is the same difference between English and American. It's the same language, but with some other accents and some other meanings of words, but the rest is identical. Bueno, pois o que di é que traballa moi conxuntamente con a súa equivalente en Holanda, porque comparten a lingua é basicamente a mesma, a única diferencia que pode haber é, pois, como por exemplo no inglés de Inglaterra ou no inglés de Estados Unidos, ou tamén mencionar na presentación ao caso de Alemania, o alemán que se fala en Austria é a mesma lingua, pero con diferente pronunciación, entón comparten, bueno, xa nos explicará moitos mercado e moitos outros recursos. Yeah. We are doing lots of things also in Flanders itself, because we are a government agency, but we work very independently. I actually negotiate a deal with the Flemish government for 5 years, and in that deal it is described what we should do for that, and then I know that for the next coming 5 years I will get at current an amount of 7 million euros every year to do all these things, not just internationally. We're doing lots more than international affairs, but I'm going to focus for today just on what we do internationally. Bueno, pois esta organización é unha axencia do goberno, pero tamén traballa de forma moi independente. El negociou un acordo de 5 anos co goberno, entón sabe claramente que nos próximos 5 anos o que ten que facer e o orzamento que teñen que de 7 millóns de euros, non só para a actividade internacional, pero do que vai falar hoxe aquí é de a actividade internacional da súa institución. If you ask me what is our mission internationally, I am also coming from a very commercial background, and I know that I'm working in a cultural institution now, but internationally for me it is very clear that we are at the crossing point between culture and economy. And it is our mission to help publishers from Flanders, but also publishers from all over the world to find that one particular title or author that is perfect for the list. So we do not promote things in general. We try to be always very, very tailor-made and very much concentrated on what each individual publisher wants and needs. Pois entende un pouco o seu traballo como unha mestura entre o que é cultura e economía,
A súa misión sería axudar os editores de Flandes tamén, pero tamén axudar os editores do resto do mundo a topar ese título particular, ese autor particular que é o mellor para eles. Non creen un modelo de que hai un modelo que vale para todos, senón intentar buscar unha cousa pois moi axeitada para cada un dos clientes interesados nos seus libros. And you will see that obviously the book fairs are very important, but in order to achieve that we can really give the best possible service to our publishers and also to all the international publishers, it has a lot to do with an enormous amount of data and an enormous amount of knowledge, which we all collect and keep in a huge database, which is up to date almost every day. And that helps us to score results. Bueno, lo que queren é dar o mellor servizo posible, lóxicamente a importancia das feiras está aí, pero non só o traballo das feiras é o único que fan, hai un traballo moi importante de coñecemento, de conseguir información, teñen unha base de datos moi potente que actualizan todos os días. Flanders Literature has a very broad scope. We promote fiction, novels, non-fiction, children and youth literature, comics and graphic novels, because that is something which our region is very good at. We also promote drama or theater texts, and we promote poetry. Pois teñen un alcance moi amplo, promocionan o que novelas, ficción, non ficción, literatura infantil e juvenil, cómic, que é algo potente, unha industria potente no país, e tamén teatro e poesía. When we're talking about international, two of the main ways in which we do it is obviously we go to book fairs, and I will come to that immediately, but we also visit cities. Bueno, en termos de prospección, pois, lóxicamente van ás feiras, que tamén é do que falará máis adiante, pero tamén visitan cidades, aparte do que é a actividade das feiras. In book fairs, what we actually do, we are not a publisher, but we do exactly the same as the publishers do. We have a booth at an international fair, Frankfurt, for instance, which is in 2 weeks' time. There will be 4 people from our organization in Frankfurt who, during those 3 days, will have at least 25 conversations per day, which means that we have in total about 275 conversations with publishers from all over the world. And it's very important to know that those conversations in Frankfurt, it's only 15% with German publishers and 85% with publishers from all over the world, which means China, Japan, Brazil, Norwegia, Scandinavia, Finland, England, name it, we talk with Spain. them. And Spain, yes, of course, Spain as well. Bueno, nas feiras van cun stand, lóxicamente, na parte de editores internacionales. Falou de que Frankfurt serán dentro de 2 semanas. Van 4 membros do seu equipo a Frankfurt. Terán 25 conversacións, 25 reunións cada unha destas persoas, o sea que o total máis ou menos será de 265 conversacións durante esa feira, o 15% con editores de Alemanha, pero o resto, pois, de, bueno, varios países do mundo, non? O sea, están chegando a todo o mundo. So, on average, we do the book fairs which are cited there. Angoulême is always in January, and that's in Europe the most important book fair you have for comics and graphic novels. Then we go to Leipzig, which is a very important public book fair in Germany. Bologna, the most important book fair for children and youth literature. We go to London. We go to Göteborg, which is the most important book fair in Sweden. Frankfurt, Sharjah, which is a book fair in the United Arab Emirates. Now you might wonder, why are we going there? But you have to know that at least 450 million people are speaking Arab in the world. So that's really a big market. And then we're also going to Montreuil, which is close to Paris,
and that's also a book fair focusing on children and youth literature. Bueno, pues aí está un pouco a listaxe das feiras as que van. Angulem, que é unha feira de cómics e novelas gráficas que, como xa dixemos antes, é unha dos fortes da súa literatura. Leipzig en Alemanha, Bolonia, que é especializada en literatura infantil e juvenil, Londres, Göteborg en Suecia, Frankfurt, Sharjah, que nos Emiratos Árabes Unidos. Bueno, aquí que a mellor nos sorprende porque van a esta feira. Bueno, hai 450 millóns de falantes de árabe no mundo, tamén a de Montreal nos arredores en París, que tamén está especializada en literatura infantil. When we go to those book fairs, we don't do the same thing in every book fair. We approach it very differently. We have our own stand in Frankfurt together with the Netherlands, and we also have our own stand in Bologna. And that is an expensive exercise. The stand we have in Frankfurt costs us about 27,000 euros, which is a lot of money. And in Bologna, it costs us about 5,000 euros. But it's really worthwhile because there you need a lot of space. We have at least 6 tables where we can have all those conversations all the time, and it's very important for your visibility. Vale, di que non en todas as feiras usan o mesmo sistema ou a mesma presenza. Por exemplo, utilizan un stand propio combinado con Holanda nas feiras de Frankfurt e Bolonia, que di que é algo moi caro. Por exemplo, en Frankfurt 27.000 euros ou en Bolonia 5.000 euros. Pero, bueno, fan ese esforzo porque realmente necesitan moito espazo para ter sitio que falábamos esta mañá para traballar. In some of the other fairs, we share our booth with the publishers. You have a centralized booth where the Flemish publishers are together, and then we also rent 10 or 15 square meters, and then we're really in the middle of the publishers. And that is something we do, for instance, in Leipzig, we do that in Monterrey. Vale, en outros casos, o que fan é compartir o stand cos editores. Alquilan ou alugan ese 10 ou 15 metros cuadrados do stand que teñen os editores. Isto fan en Leipzig e en Montreal. And then what we also do in some other fairs, we just rent a couple of tables in the Right Center. We do that, for instance, in London, in Sharjah, in Montreuil, and in Angoulême. We used to have our own stand in London, but London is ridiculously expensive. And we actually decided that if we looked at what it costs us and what the outcome of it is, that it was way more important to just rent a couple of tables in the Right Center, because all the big publishing houses and all the people buying rights are in the Right Center anyway. And surprisingly enough, now we pay in London for the Right Center about 1,600 euros, and the results we're having are way better than when we were renting a booth. So you don't always need to be very visible to have very good results at the fair. Vale, en outros casos o que teñen son 2 mesas no centro de dereitos, por exemplo, en la Feira de Londres, en a feira esta de Sharjah, en Angoulême, porque por exemplo, en Londres os custos eran altísimos, e que de todos os xeitos as editoras grandes van pasar polo centro de dereitos e non necesitan ter tanta visibilidade. Gastando moito menos, alrededor de 600 euros, pois consiguen mellores resultados que os que mellor conseguían antes. Coste-beneficio é mellor. And then there's a couple of fairs like Göteborg, for instance, and that varies a little bit, where we just go as a visitor. We just buy a ticket to enter the fair. We pay for 1 or 2 staff members to go there, and then we just visit publishing houses in the fair itself, which is a very cheap way to be visible and to be present at the fair, and you can have your conversations. The only thing we do is that before we go to the fair, we warn the publishing houses that we are going to come, and then we ask them what is a good day and a good hour to meet them. Vale, despois, por exemplo, en Göteborg, o que fan é únicamente ir como visitantes, 1 ou 2 persoas do equipo, e normalmente o que, lóxicamente, con antelación avisan e, pechan estas entrevistas coas editoras que lles interesa coñecer. There is one very negative point about book fairs, and that is that the whole world is going to those book fairs,
and that everybody is trying to sell his books at the same time. By the end of the fair, everybody is taking home so much information, is very tired, and it's not, sometimes it is, but it's not always the most effective thing. So what we also do is that we go and visit cities, big cities where there's lots of publishing houses, London, Paris, Berlin, New York, Madrid, and there we go and visit, we go for a couple of days and we go and visit the publishing houses at their own offices. The advantage of that is that they really like that. You are really welcome. You get much more time than half an hour to talk about books, and you really develop a personal relationship, because having translations and selling books, it's people's business, and it's about developing a personal network. Vale, entón, bueno, di que as feiras, bueno, que normalmente todo o mundo está moi canso, que estamos, bueno, por aí collendo moita información, moitas veces non é o máis efectivo. Entón, a experiencia que teñen é visitar cidades importantes que teñen bastantes editoriais, por exemplo, Londres, París, Nova York, Berlín, Madrid, e visitan as editoriais nas súas propias oficinas. Deste xeito, as persoas agradecen moito esa visita persoal, teñen máis tempo para dedicarlle a delegación que vai, e tamén fan posible un pouco esta relación persoal que no mundo do libro é tan importante. So what do we try to achieve when we go to book fairs or to the cities? We actually have three goals. The first is obviously to make it much easier to have translations, and we do that by promoting books and authors. And obviously, once a publisher is interested in buying a title, then we give them a grant. But we are, you could say, conservative on that. We never pay for the full translation. We only pay 60% of it. And why is that? If we would pay for 100% of the translation, there is not a really big motivation from the publishing house to do it. We feel that a publishing house always needs to be very interested, and if they also need to pay a portion of the translation, you are sure that they're going to put enough marketing and promotional effort in it in order to sell the book. Vale, pois os obxectivos cando van ás feiras ou estas cidades que comentábamos, pois, lóxicamente, facilitar as traducións, promocionar os seus libros e os seus autores, en ese caso, pois, dar estas axudas á traducción. Non son axudas que financien o 100% da traducción, é o 60%, porque pensan que se financian a totalidade pois dos custos, pois haberá moita xente que realmente non teña tanto interés en ese libro concreto, senón que traduza ese libro porque hai unha axuda, non? Entón, bueno, neste sentido son conservadores. Second is that we provide independent and reliable information. That may be a strange remark to make, but you cannot expect from a publishing house that they always give you I'm not saying they're lying, and I'm not saying they're unreliable, but they're always obviously promoting things in a very positive way. We sometimes say to publishers, if they come from a publishing house and they tell us, for instance, the Busy Bee in Amsterdam wants us to translate this book, sometimes we tell them not to do it. You could say that is shocking, because that's probably against our interests. It's not. Because if a book from an author is not his best book, or it has not been selling well in our own country, sometimes it can be better to not do that book and skip it, because as a publishing house and as an author, most of the times you get one shot in a country, and if you spoil it, it's gone. And sometimes it's better to say to people, don't do it, wait for the next book, because the next book is going to be better. Vale, aquí en el segundo punto está, bueno, dar información independente e fiable. A min, isto de que estivese marcado así en negriñas, pois chamoume a atención, di que precisamente porque nos, os editores, pois non temos por que dar esta información de forma tan lóxicamente independente nin fiable. Non é que mintamos, pero, bueno, lóxicamente todos os nosos libros van vender moi ben, todo é maravilloso, é fantástico. Entón, di que eles prefiren pois o mellor aconsellar, non traducir, ou que un determinado libro non entre nesta categoría na súa base de datos para ser traducido, porque non está vendendo ben no mercado nacional ou porque pensan que non é a mellor obra deste autor. Entón é mellor esperar a ter unha obra mellor
bueno, ao final é un pouco pois, non buscar a relación no longo prazo, non é no buscar que funcione, facer un negocio e desaparecer. Non? And then the third goal is, and that's about data and about knowledge, we maintain and expand our network of publishers. We have at Current Flanders Literature a huge database in our computer where we have information of about 1,300 publishers from all over the world. The information we have is obviously the name of the company, the people selling the international rights, but every conversation we have had with that publishing company, we note down about what books have we been talking, about what books have we been sending samples, what was the reaction, are they interested, are they not interested, what is their own catalog, and actually all that knowledge, which is built fair after fair, year after year, gives us a very fine machinery so that we can try to aim as good as we possibly can to bring the best possible books to the best possible publishers. Excuse me, you mentioned how many publishers? 1,300 internationally. 1,000? 300. 300, ok. So, sorry, teñen tamén unha gran base de datos de editores, de 1.300 editores, con información pois, sobre as persoas de contacto que fan información xenérica, pero tamén sobre as conversacións que teñen con estes editores, non? Pois dos libros dos que están interesados, dos que mandan as mostras, os PDFs, a reacción que teñen, cal é o catálogo desta editorial, bueno, con toda esta información o que intentan é dar a mellor solución posible, a mellor opción posible a cada un dos editores. I was also saying that the fairs in the cities is one thing. A very important tool for us is our website. And I think that the big difference between our website and lots of websites from other organizations is that we did not build the website from the point of view of our organization, not what are we doing and why are we important, but we built a website from the perspective of what does a publisher need? What does he want to see? So we actually turned it around, and I can say that the success we're having with that website proves that it was the right thing to do. Bueno, aquí di que, lóxicamente, outra das ferramentas fundamentais é a website, que un pouco a clave que non fixeron esta web dende o punto de vista deles como pois, normalmente pois, adoitan ser, non quen somos, que facemos, que tal, que cual, senón que é o que quere ver o editor cando entra nesta web, que é o que necesita para facilitarlle o traballo. Bueno, Xan. Okay, sí. I'm going to show you a couple of slides how it actually works, but the best thing to do is that afterwards you go to the internet and you go to flandersliterature.be and then you see how it works. Specifically for today, you can see here, it says not yet translated into Spanish. So if you're a Spanish author, publisher, and you want to know which are the books which are still available for your territory, and you can change that in all the languages of the world. So immediately you know all these books, the rights are still free for Spain. And then when you actually click on one of these books, you will get a lot of extra information. Bueno, aquí, excuse me, but I have to make a personal comment here. Are you okay with that? I'm okay. Bueno, aquí está amosando como funciona esta web. Teño que dicir, eu xa lle dixen antes na comida, que para min foi quedei totalmente fascinada con esta website, porque realmente, como vedes aí, podemos escoller dentro de cada categoría de libros que libros foron ou non foron aínda traducidos en todas as linguas do mundo e podemos ver que opcións temos aí para traducir. Bueno, para min, que comparando este sistema con outros sistemas nos que hai que mergullarse en 50.000 webs, investigar os editores, os que teñen os dereitos ou que non, foi totalmente, como digo, fascinante. E despois que clicando en cada un destes libros temos a información do editor, información de contacto da persoa que leva especificamente este libro, a metadatos dese libro,
toda a información que necesitemos e podemos pedir o PDF do libro, que directamente nos lo mandan eles. Perdón. Immediately, I will just make sure that they can circulate in the room. You can click and get the information, and you can print it for yourself on your own computer. And what is on there? It's obviously the summary of the book. It's the photo of the author. If you click on the author, you get his biography, the original title, the number of pages, very important to know how much pages a book has, the number of copies sold, the prizes it won, and on the page you also see all the colleagues at publishers everywhere in the world which have been buying the rights. So you also know, is it something which is, because you know then also very interesting colleagues, and we also put on there who you should contact in the publishing house directly to make the deal. I'll circulate those two. Bueno, pois aparte do que dixen xa, di que tamén dá información sobre o número de exemplares vendidos e outros colegas noutras editoriais que están comprando, que compraron eses dereitos para outros territorios, que tamén pode darnos información sobre outras editoras. Non, se nos estamos interesados nun libro e hai outra editorial noutro país tamén interesado, pois podemos ver posibilidades aí tamén. E o número de páxinas do libro. The next problem in a lot of cases is find a translator. Well, on the website you can also find translator. Again, for today, I said translated into Spanish, and then still you can make the division between translators of fiction, non-fiction, children and youth literature, poetry. And if you click on the image of the translator, immediately you see which book he has been translating. You see his contact details and you can contact him immediately. So I think that's also a very fine tool for publishers around the world. Bueno, creo que se entende todo, pero bueno, tamén teñen esta base de datos de tradutores nos que podemos buscar tradutores por lingua e tamén por xénero dentro de cada lingua. Pois facendo clic na foto dos tradutores, pois vemos os libros que traduciron, os datos de contacto, etcétera, etcétera. So those are the results of what we're doing. We started in 2000 and then we had 35 translations per year. You can see we're now there was a bigger number in 2014, but I think in 2018, this year, we're probably going to end up again at the number of 2014. And that is without the results from being guest of honor in Frankfurt. It's growing every year, actually. And sometimes, obviously, we're dependent on the books which are released in our market. But for a small territory and a small language, I think we're having quite good results. And that is based on the fact that we're doing all that work on the fairs in the cities and with a website like this. Bueno, pois aí tamén tampouco hai moito que explicar. Son o número de traducións desde que empezaron a traballar no ano 2000, como foi aumentando, e pensa que, bueno, hai un repunte no 2014, que cree que este ano se van chegar a esa cifra. Ainda están traballando, agora va a explicar que foron cultura convidada en Frankfurt en 2016, entón a mellor hai ainda que engadir máis títulos. Cree que son un bo resultado, e resultado de traballo que fan nas feiras, no traballo de visitar estas cidades e no traballo que ten esta web que acabamos de ver. So, still one slide about when we were guest of honor in Frankfurt in 2016. I already explained that we share the same language with the Netherlands, so that was also our focus. Instead of saying we're two different countries and there's a lot of things which are different, we said it's only 15% difference and 85% is similar. Let's focus on the similarities and not on the differences. The result of it is that the two countries together, we had 450 new titles in German. Of those 450 titles, 350 were literary titles where we have been giving translation grants, and they have been published with 136 different German publishers. And I'm not talking about the effect on the rest of the world now, because the effect of the rest of the world, that's what we're seeing still today. The fact that this year is going to be another record year has a lot to do with that, because obviously when you're guest of honor in Frankfurt, you're guest of honor not just in Germany, but for the rest of the publishing world. Bueno, pues aí fala de cando foron invitados de honra en Frankfurt en 2016, que foron conxuntamente con Holanda.
como xa se falou ao principio, comparten a lingua, entón, ainda que sexan dous países diferentes, pois esa é a razón. Lóxicamente teñen as súas diferencias, fala de que hai un 85% de cousas en común, un 15% de cousas que os separan, pero que deciden focalizar os esforzos nas cousas que os unen, non? Creo que é unha cousa tamén que temos que aprender. Hai 450 títulos que foron traducidos ao alemán, un terzo deles de Flandes, 315 con axudas á traducción e a través de 136 editores alemáns. Tamén menciona que o efecto no resto do mundo pois aínda está por ver, non? Porque é unha cousa a traducción alemán, pero o efecto de ser cultura convidada vai perdurar máis tempo. And this is the last slide. And some other things I also want to say that we're also doing to, on top of the fairs and the website and all the information is, we send our authors abroad. When a publishing company says we want a book launch of a translation in Germany or in Spain or whatever, we are also paying to get the author to the country. Because we think it's very important that the author can be at his own book launch, because in lots of cases, he or she is the best promoter of his own book. And we also pay for that. Pois aparte de todo o que falamos, tamén pagan os autores para estancias no estranxeiro cando están promocionando unha traducción noutro país, por exemplo, en Alemania, non? Pensan que son os mellores promotores desa traducción, entón, bueno, pagan eses viaxes. 2 times a year, sometimes 3 times a year, we invite 10 publishing houses from all over the world to come for 1 week to Flanders, where we introduce them to authors and our own publishing houses, and we pay for everything. We pay for the travel costs, we pay for the accommodation and the meals, and we make sure that they have a nice literary and cultural program for 1 week in Flanders. And that gives us very, very good results in terms of translations. Bueno, tamén 2 veces ou 3 ao ano invitan a editores do resto do mundo, a 10 editores, para estar unha semana en Flandes con gastos pagados, cun programa cultural e literario para que coñezan os autores e os editores do país, unha experiencia que está dando moi bons resultados. And the last thing, this is the picture. In this lovely building, we have an apartment where 2 translators can always be for 1 month to translate a Flemish book. And when the translator comes to our country, we pay for the travel cost, but we also pay a fee so that it's actually, they don't have any costs. They get €1,000 for a month so that they can also buy food. And basically they have free space for 1 month to be really concentrating on translating a Flemish book. Good thing about it is they can meet the publisher, they can also meet the author when they are in our country. Pois tamén teñen esta casa de Translators House, a casa dos tradutores, onde teñen a tradutores 24 ao ano, 24, so 24. You have two apartments, yeah, sorry. Yeah. Teñen 2 apartamentos para que cada mes xa 2 persoas ali vivindo, con todos os gastos, con 1.000 euros de asignación e con todo o aloxamento pagado, para que tamén traduzan ali, teñan máis contacto co país dese libro que están traducindo, tamén poidan coñecer o autor e o editor. Preguntas? Hai algunha pregunta? Algunha dúbida? A pregunta é se teñen axudas para a compra axudas da administración para comprar libros, no? The question is that if you have the publishers have some grants or some subsidies from the government to buy books. I mean, the government is buying books from the publishers, so you have like an annual. No. That doesn't happen anymore. No, we used to do that a long time ago, but it doesn't happen anymore. Non agora. Hai algunha pregunta máis? Sí.
those, excuse me, 7 million euros you mentioned you have. Yes, but the 7 million is not just for international. What it would be the division? The part for international, I guess, would be staff included, something around 2 million. Okay. ¿Alguna pregunta? Sí. Sí. Como los tres son miembros de culturas, países que foron convidados de honra en algunhas das feiras internacionais, quero saber agora ao lado da administración, neste caso, cual é a vosa perspectiva no caso catalán, no caso galego, no caso de Flandes, de como viven eles, en que medida eses preparativos, ese investimento institucional puido ter importancia, un retorno para os respectivos países e culturas. Yeah, the question is for the three of you. But what are your thoughts about being a guest of honor? What is the change that you've noticed in the market? The sales, the image of the country. What can you say about it? At first, I was actually very critical of doing it because I thought it's. You have to know that being guest of honor in Frankfurt costed us, because every country can decide for themselves, but it costed Flanders and the Netherlands together 6 million euros, which is an enormous amount of money. And I was not sure whether it was really worthwhile doing it, but I can only say it is absolutely worthwhile doing. And I'm going to give you one example of that. Last year, I got a phone call 2 weeks before Frankfurt from one of the major publishers in America at Penguin Random House, who was requesting me if he could have a visit with us. Well, it's only Flanders, you know, it's only that big. And then one of the big boss of Penguin Random House calls you and he says, I have noticed that you have very interesting literature. Well, that's what happens when you become guest of honor and you do it in a good way. All of a sudden, the world is looking at you. And we didn't know that beforehand, but it's really what is happening. Bueno, di que ao principio era moi crítico porque realmente, ainda que era compartido con Holanda, pois foron 6 millóns de euros de investimento, non sabía se pagaba a pena, pero di que a valoración sí é positiva. Unha anécdota é que 2 semanas antes da feira recibi unha chamada do editor americano de Penguin Random House interesándose polos libros de Flandes, non, que tendo en conta pois a lingua e o mercado que pois algo fantástico e por suposto pensa que sí que vale a pena porque todo o mundo está de feito pois mirando o que faz, estás no primeiro plano, entón sí que valora positivamente. The only other thing I would like to say is it was just an example, but what the real difference is that from one day to another they take you serious. They just say, well, it must be an important country or an important part of a country. There must be interesting literature. And we feel now if we request to see the big publishing houses from lots of countries, in the past, they didn't reply, they didn't want to see us. And now actually our schedules in Frankfurt are completely filled and there's more people who want to see us than that we can see. Well, that is the difference. Bueno, pois aparte desta anécdota, pois sí que nota que houve un cambio de actitude respecto do resto de editoriais do mundo respecto de Flandes, que de feito xa pois teñen máis demanda de citas e de reunións das que poden atender, non? E, bueno, un pouco por resumir esa idea. Así que sí. Non sei se... Bueno, vamos a ver, lógicamente Galicia, pero... perdón. Está, vale. Galicia desde o punto de vista da administración, entón, desde o punto de vista da administración eu vivín o que a feira de Buenos Aires de 2016, que foi Santiago de Compostela Cultura Invitada. Anterior foi La Habana, pero eu non son posfeira, nese sentido, cheguei a consellería despois. E, a administración é a preparación dunha feira na que cultura invitada Galicia ou Santiago de Compostela é de moito traballo. Ahora, o aproveitamento para a administración non debería ser, lógicamente. O que teñen que falar son o mundo editorial, o mundo dos creadores, da creación literaria.
A administración o que lle corresponde un pouco pois preparar todo, investir moito traballo, moito labor de coordinación, pero hasta aí. Despois xa son o mundo dos creadores. Non debería a administración lucrarse desas feiras, aunque, bueno, o caso de Buenos Aires é un caso especial, como dixen. Aquí en Galicia é un caso especial. Tamén é verdade que era desde a Xunta, pero, bueno, tamén estaba involucrado o Concello de Santiago. No momento pasa que o Concello tiña, bueno, pois unha situación, acababa de constituirse e estaba nunha situación delicada nese sentido. Sí, bien, coincido mucho con Cohen y un poco en el análisis que ha hecho de cuando eres invitado de honor a una feria. Creo que hay una previa, una pregunta básica que todo asociación de editores o Ramón Llull se tiene que hacer cuando uno es país invitado. Coincido también con Cohen que es una inversión altísima. Entonces, si la vas a hacer, si realmente tiene sentido, dos cosas. Una, hay materia prima, hay cosas que ofrecer, tiene sentido. Pongo el ejemplo más reciente para Editors.cat, la Feria Bolonia. Tenemos ilustradores, tenemos unos ilustradores cojonudos, maravillosos, con premios internacionales. Los podemos mostrar, debemos mostrarlos. Se nos está dando el marco, el espacio para mostrarlos, para que los editores... Porque cuando tú eres país invitado, hay un foco encima tuyo. Entonces, en espacio, en atención mediática, en atención de editores internacionales. Por tanto, si tienes cosas que ofrecer y puedes soportar los gastos, vale mucho la pena. Y sobre todo la siguiente pregunta, que es la más importante, ¿qué continuidad le podremos dar a esto? Yo os decía que en la Feria Bolonia, cuando fuimos país invitado, eran 42 o 44 editores que asistieron. El año siguiente, sin ser país invitado, sin tener ese esfuerzo económico, ese músculo económico que pusimos sobre la mesa para que fueran los editores, fueron 30. Vale, fueron 30. ¿Cuántos van a ir este año que viene? Es un poco la continuidad. Si no, y nos ha pasado como país invitado en Cataluña, quizá en la Feria de Guadalajara, podría ser un caso, fue una inversión altísima. ¿Y qué continuidad tiene eso? Si no sabes darle la continuidad, si no sabes crear eso que comentaba Cohen, de ese espacio para que el editor internacional diga, hombre, pues estos ilustradores catalanes pues valen la pena y de verdad han hecho todo esto y esto y esto y esto. Y pues que tengan darle continuidad. Es el único sentido que le da a esas inversiones tan espeluznantes que a veces es ser país invitado. Lo hemos dicho también esta mañana que era muy importante porque si no es tirar dinero por la ventana. Pero aparte de la continuidad, creo que también es muy importante crear los objetivos realmente los que son necesarios y gastar el dinero en lo que realmente es importante. Y creo que Flandes y Holanda, así como por ejemplo Finlandia o Islandia, lo digo porque son países pequeños o culturas pequeñas, lo hicieron muy bien en Frankfurt desde el punto de vista de la organización de Frankfurt, mientras que, por ejemplo, países como Francia, que fue el año pasado el invitado de honor, que es una cultura más consolidada, más conocida en Alemania, que tiene la Alliance Française, que tiene cantidad de proyectos bilaterales, lo hicieron, o sea, también echaron la casa por la ventana, trajeron autores muy interesantes, muy buenos, muy todo, pero desde el punto de vista de resultados, yo no veo tanto éxito como en el caso de Flandes y Holanda y los otros países que he nombrado. O sea, es importante calcular también en qué se gasta el dinero, ¿no? Porque son valores muy altos y es muy importante invertir bien, como en todo. Yo, bueno, por mi parte, totalmente de acuerdo, te doy toda la razón. Es un poco lo que decía. Primero, si tienes materia prima que ofrecer, es decir, si no gastártelo es un dineral para cualquier asociación. Si tienes cosas que ofrecer y lo puedes gestionar bien, yo creo que tiene todo el sentido porque el foco está puesto encima de ti. Se te da la oportunidad de subir al escenario y mostrar lo que tienes y conseguir resultados a corto plazo. Lo que pasa es que también diría, claro, la diferencia entre Francia o, digamos, las tradiciones culturales, hay resultados que pueden ser inmediatos y en las ferias internacionales hay resultados que normalmente suelen ser, si se siguen haciendo bien las cosas, a medio plazo o a largo plazo. O sea, eso es algo, por ejemplo, que yo defiendo mucho con el Ramón Llull, que es no queramos recuperar la inversión en el primer año, ni en el segundo año, ni en el tercero.
y Flandes lleva desde el 2000, creo que ha dicho, entonces son unos cuantos años ya haciéndolo con una disciplina, vamos, que yo me quito el sombrero. Perdón, que quería facer eu tamén un comentario falando de continuidade un pouco dos proxectos dun xeito así máis práctico. Para min unha das cousas que me chamou a atención é que a persoa que está ao outro lado do correo electrónico do teléfono nesta oficina de Flandes é a mesma que está na feira, atendendo o stand ou das persoas que están no stand. Entón, bueno, quero dicir que é moito máis cómodo, moito máis fácil saber que a persoa co que falaches por teléfono está na feira, que despois vai ser a que vaiche facilitar o PDF do libro para traducir, que non chamar un teléfono que cada día pode coller que ninguén sabe de que estás falando. Quero dicir que para min, por iso esta mañana dicía que moitas veces non é unha cuestión tanto de cartos, senón un pouco de organización e de sentido común. Para min é que é totalmente diferente. I was just mentioning that for me it was amazing to see that the person at the other end of the line in your office, it was the person that was at the book fair explaining me, yeah, there's logic for you. For me it's logic, yeah. Sabe dos libros dos que estás interesada en libros, sabe de libros, sabe os libros que están disponibles, sabe os libros que están vendidos, sabe os que funcionan, sabe os que non. Quero dicir que o coñecemento do que está nese stand é fundamental, é dar unha información, como di el, fiable, e que despois haxa unha continuidade nesa relación e a parte que se poida cultivar no tempo e que se poda manter no tempo. Bueno, aquí non falamos moito das axudas, pero, bueno, como dicía esta mañá, un pouco, bueno, quero dicir que casi invitan a pedir esa axuda, non? E moitas veces parece que noutros países é algo disuasorio, aquí en Galicia, non? A complicación moitas veces se me pon no punto de vista dun editor de fora, non? Bueno, pois non sei, hai máis preguntas, sí. Do goberno de turno? Orzamento é independente do goberno de turno? Obsesionado. Sí, claro. Ou non? So your budget is independent from the government each time. You mentioned you have 5. No, actually, I am already starting planning now. My current contract runs until 2020, but I'm already preparing the next one. And if I sign the deal with them, and I'm actually negotiating with the government, it's not they tell me, I tell them this is what I need. And if obviously the last word, they have the last word, but if they tell me I get 7 million, then I know that I'm going to get 7 million for the next 5 years, every year. So it's not that then they're going to cut or whatever. I run the institute as a private company. I'm responsible for the bottom line, profit or loss. So if they cut me, then I got like, okay, then I can't do what you ask me to do. So I really run it as an enterprise, but then I need to be sure they say, this is what you get, that's what I get. And if I'm not doing what I should be doing, then they have to fire me. That's part of the game. And I don't care about that. That's part of the game. Bueno, que o orzamento agora está xa, o orzamento remata en 2020, xa está negociando o seguinte contrato, que son 5 anos, que ten garantido ese 7 millóns cada ano por independentemente de quen este no goberno, que claro, esta é unha entidade, you are a public or is a private entity, it's a kind of a mix. Actually, legally speaking, it's part of the government, but the way it's constructed is that I'm really like working at a very big distance, and they don't interfere. The only thing I have to do is once a year, I have to go to Parliament, to the Commission of Culture, and there defend what I've been doing and the plans for next year. And they, well, if they're unhappy, then obviously they'll tell me, but that doesn't happen. And they're very critical, I can tell you. And I need to be very transparent. I give them insights in all the accounts, just up until 2 figures behind the comma. So I'm very transparent on everything we're doing. If we buy a drink, you'll find it back so we're extremely transparent. And I can also say that if you look at the overheads, the salary cost in my organization is 15%.
and the total overhead is not even 20%. I know from private industry that those are really very strong numbers, certainly for a government agency. And that's why they say, okay, go ahead. As long as you get those results, you can do it. So you need to be very responsible by doing it. Bueno, creo que se entendeu máis ou menos, non? Bueno, fala de que unha entidade, bueno, é un organismo público, pero traballa de forma moi independente, ten un orzamento, ten que dar conta dos resultados, é moi transparente coas cifras que ten que demostrar, as cifras son positivas, e no momento que non sexan positivas, pois seguramente yo dirán e buscarán outra persoa. Entón, o xeito de traballar é moi independente, non é como se dixéramos, unha esencia do goberno como estamos nos afeitos a ver. Creo que xa está. Algúnha cousa máis? Bueno, pois nada máis. Sí, clausuramos entón. Bueno, gracias. Bueno, pois tócame como coordinador da xornada pechar, agradecer os nosos convidados, os nosos visitantes, o esforzo de acompañarnos durante toda a xornada e xa que hoxe, supoño que todos sabedes que hubo un cambio no goberno e que agora xa temos Consellería de Cultura separada da de Educación, tamén Turismo, non sabemos se estamos no camiño da cultura ou na cultura do camiño, pero creo que un bo día para recordar que seguramente estos cambios anuncian outros novos cambios, seguramente se poñerá en marcha por fin o Instituto Rosalía Castro copiando o Ramón Llull, a Dirección Xeral do Libro copiando a Dirección Xeral do Libro e Bibliotecas de Portugal e que posiblemente chegaremos a ir a unha feira de Frankfurt todos xuntos, tamén coa Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, algún día o mellor cunha Cámara do Libro, e que por fin poderemos presumir nas feiras internacionais de que Galicia tamén é unha potencia no mundo do libro e venderemos moitísimos dereitos de autores e autoras do noso país. Que mellor que agradecer entón estes novos cambios que se aproximan, que van vir, que vos e que todos nós poidamos velos moi pronto. Moitas gracias ao Consello da Cultura Galega por acollernos e ata a próxima.